A Dirección Xeral de Urbanismo acaba de emitir informe desfavorable polos erros atopados no documento do Pexón remitido polo Concello. Erros tan incomprensibles como que o documento presenta datos de hai máis de 15 anos. A meirande parte das eivas sinaladas no informe da Dirección Xeral de Urbanismo parten da falla de actualización dos datos considerados nos cálculos do Pexón, que datan de máis de 15 anos atrás. En concreto, son datos relativos ao número de habitantes, ao número de vivendas existentes e a proporción de vivendas baleiras, a existencia ou carencia de acceso rodado público ás parcelas, a existencia ou carencia de redes de servizos urbanísticos de abastecemento de auga potable, de saneamento, de fecais ou pluviais, de alumeado público, etc. Datos que variaron notoriamente nestes últimos anos e das que legalmente dependen directamente as posibilidades que ten o Plan Xeral para prever o crecemento tanto residencial como empresarial, datos que a lei exixe a xustificar pormenorizadamente. O informe técnico sinala, entre outras cuestións, a necesidade de que a Administración local actualice eses datos informativos considerados no Pexón, relativo a habitantes, número de vivendas, redes de servizo, que variaron nos últimos anos e dos que depende directamente a exixida xustificación das previsións de crecemento residencial e empresarial. Aparecen os datos na memoria informativa, outros na memoria xustificativa, outros na normativa, outros nos planos do propio Pexón, no estudo económico-financiero, de forma tal que, sen coñecer os cálculos pormenorizados destes desenvolvementos previstos, non pode comprobarse que precisamente esa tutela de legalidade da Xunta que os sistemas xerais, tanto de zonas verdes como de equipamentos, cumpren cos requisitos mínimos exixidos. Sobre esa falta de actualización de datos xa existe un informe do interventor municipal que o advertía. Por outra parte, o informe da Xunta tamén asegura que hai varios erros relacionados con infraestructuras e patrimonio cultural que xa foran remitidos ao Concello no seu momento e que non se correxiron. O informe sinala tamén que se precisan acometer as adaptacións derivadas das modificacións legislativas en urbanismo, patrimonio cultural, paisaxe ou infraestructuras e xustificar máis o detalle os parámetros urbanísticos de edificabilidade existente e proposta, aproveitamento urbanístico, número de vivendas existentes e previstas, así como a consolidación edificatoria dos núcleos rurais. Con respecto ás zonas verdes que contempla o Pexón, tamén hai varias eivas. Un exemplo está nas beiras do Miño. Cando a lei exixe que as zonas verdes podan ser utilizadas en todo momento pola cidadanía. Entón, non vale dicir, non, agora teñen moito ancho, bueno, podemos ir aí, todos os que estamos aquí do ganchete, a trancar, tal. Non, se parte dese parque lineal está dentro da liña de fluxo preferente ou inundable, o plan está ben que o defina como zona verde, pero non pode ser computado a efectos dos mínimos. A lei exixe que haxa un mínimo, entón dicimos, oia, acredite que fora da inundabilidade do Miño e do fluxo preferente ten superficie suficiente para o disfrute. É que é como se fixera un acto de fe. Aí hai tanta superficie e cumple. Non, oiga, acredite cun plano, cun desglose e diga, aquí hai tanto, isto é a maiores do estándar, isto si cumple. A Xunta lembra que o Pexón é unha ferramenta fundamental para garantir o desenvolvemento sostible e ordenado, tanto residencial como empresarial e industrial, e confía en que o Concello poida remitir o novo documento enmendado coa maior axilidade.